Moi boas a un novo vídeo, esta vez outra carreira en ruta. Estou en Ribeira para participar na carreira popular Concello de Santa Uxía de Ribeira. Percorrido de 2 voltas nun 10K que penso que non está homologado, polo que os obxectivos serán quedar o mellor posible para a clasificación do circuito, a ver se podemos pelexar aí por un terceiro da categoría no circuito. Na carreira non creo que chegue. Será un test de cara a carreira de Ames, onde si está homologada e intentaremos facer marca. Quedan 30 minutos a seguir cantando. Gracias, amores. José Antonio Gómez, Gozar, final para Juan César, para Santiago Antonio, para Silvaldo Tarelé, José Chaboni, Boni parece que le adelantó, Pois ata aquí o que foi a carreira popular de Santa Uxía de Ribeira, con vitoria para Hugo García en 32 minutos e 48 segundos e Laura Santos en 35 minutos e 30 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 24 e octavo da categoría, con un tempo de 35 minutos e 47 segundos, a un ritmo de 3.33 o quilómetro. O obxectivo, máis ou menos, xa que pelexar por ese terceiro da categoría no circuito vai estar imposible, aínda que seguirei indo a tope nas 2 probas que quedan,
pero creo que quedarei en torno ao cuarto ou quinto, a ver se poñen a clasificación para a próxima carreira e saber como vou. O mellor foi o tempo que fixen, xa que de estar o percorrido homologado sería a miña mellor marca nun 10K, así que xa con ganas de que chegue a carreira de Ames e intentar confirmar esa mellora. As sensacións foron boas na primeira volta, pero na segunda xa se me fixo eterna e noteino sobre todo no quilómetro 7, 8 e 9, onde o ritmo foiseme por encima dos 3.35 e as sensacións de que muscularmente xa non había máis. O percorrido saía á altura do mercado municipal, poñendo rumbo á meta para dar 2 voltas ao circuito. Un circuito prácticamente chan cun pequeno repeito e collendo o paseo da Praia do Coroso, onde se fai un xiro de 180 grados e volvemos prácticamente polo mesmo camiño ata a meta. A distancia polo reloxo foi de 10,1 km. O prezo por participar foi de 6 euros para esta carreira, pero eu, como estou no circuito, pois tiña un custo de 20 euros para participar nas 4 probas. Os puntos positivos, pois boa información da carreira, zona para aparcar máis ou menos fácil, servizo de guardarroupas, avitullamento intermedio con auga, o avitullamento final completo, servizo de duchas en 2 zonas, no complexo deportivo da Feiteira a 1 km, ou no centro de raqueta de Santa Uxía a 2 km dende a meta. Sorteo entre os corredores que se quedan a entrega de premios e de agasallo daban esta camiseta. Os puntos a mellorar pois non notei nada en falta, pero sí que estaría ben que se recuperase a homologación do percorrido, xa que aínda que hai varios xiros que rompen un pouco o ritmo e ese pequeno repeito, é un percorrido moi rápido para facer grandes tempos. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.